Non digo que se complique, pero non toma distancia. Bueno, 32 puntos. Agora mesmo o posto de play-out está en 30 puntos. Ben é certo que o Racing de Ferrol ten un partido menos, pero iso de contar cos puntos de antemán nese partido adiado... Que lo digan o Madrid. Sí, pois é un pouco arriscado. 2-1 perdeu no campo do Burgos, chegaron nosos goles, o 1-0 marcado por Odei no minuto 19. O Burgos, por certo, que é un deses rivais directos que agora mesmo supera o Racing na tabua clasificatoria. O 2-0 anotado por Carlos Ramos. Os dous goles na primeira metade. E despois, na segunda parte, entrou Mendy no descanso, mellorou o Pontevedra, conseguiu marcar un gol por mediación de Joselu, onde foi a mellor nova do partido, que Joselu rompese a seca goleadora. Pero quedou así o partido, en 2-1, e o Racing vai ter que sumar puntos para sair da queima, porque está con 32, eu creo que preto demais desa zona baixa. E o Coruña.